Alcaldesa de Mondoñedo, Elena Candia, e a nova presidenta da Deputación de Lugo. Cómpre en este momento agradecer a confianza que os lucenses nos deron. Un respaldo mayoritario nas urnas e un apoio que traza unha ponte de unión indestructible entre as nosas políticas e o noso proxecto de goberno a todos e a cada un dos cidadáns da provincia de Lugo. A candidata popular alzouse co bastón de mando o ser a lista máis votada nas eleccións municipais do pasado 24 de maio, logo do empate a votos entre o Partido Popular e o PSDG máis o BNG nunha segunda votación que propiciou o socialista Manuel Martínez o votarse a sí mesmo na primeira volta e en branco na segunda no pleno de investidura. É a expresión da democracia, con total humildade, asumindo o compromiso pois ca maior seriedade de traballar por esta provincia. Elena Candia é a primeira muller que preside a institución provincial de Lugo a que chega tras 8 anos de mandato de José Ramón Gómez Besteiro. É unha alta, unha altísima distinción e unha gran honra presidir a Deputación de Lugo. Eu podo decir, durante estes últimos 8 anos son un servicio impagable desta institución, por tanto, o que lle desexo o mellor dos futuros, non? Polo ben desta provincia e polo ben desta institución que tanto apreciamos todos. Na sesión de investidura tomaron posesión os 12 deputados do Partido Popular, 11 do Partido Socialista e 2 do Bloque Nacionalista Galego que forman a nova corporación provincial. Entre eles, 11 novas incorporacións, 5 do Partido Popular, 5 do Partido Socialista e 1 deputado do Bloque Nacionalista Galego. A nova presidenta da Deputación de Lugo ten 37 anos de idade e é licenciada en Dereito.